bueno, que da xente que se dedica ao ensino sabe perfectamente que a cociña algo particular. Ben, hoxe o que podemos ver foi a Praza do Azougue de outra maneira, o sea, non centrado no tema artístico. Podemos ver Porzomillos como un exemplo de arquitectura religiosa da comarca, as pinturas de Santa Marina de Cuíña, que é algo único e difícil de poder observar, e tamén poder observar os seus caracteres arquitectónicos, e por último, pois toda a plástica e arquitectura que acolle San Nicolau de Cis. Mételo queixo na tua mochila. Para que no tener que ver. Sí. No, esa le vamos a... Perfectamente tallados. E pensade tamén outra cosa máis. No entorno xeolóxico no que estamos, ben, até o de agora, arte explicábase desde unha perspectiva pois moi formal. O que son, sí, as formas e o preciosismo. E hoxe o que podemos facer con auténticas tesouros artísticos en Betanzos e dentro da contorna, dentro da comarca, inserir, contextualizar todos estes recursos arquitectónicos e artísticos e entendelos dentro do seu contexto, dentro do seu valor histórico. Así se pode chegar a saber por que están aí e non noutro sitio, ou fundamentalmente porque xurden, e poder tirar elementos de razonamento e de análise máis profundos. Sí.